que Manuel Monge é autor de libros incómodos, de libros prohibidos, enténdase no contexto, de libros valentes, pero que están cheos sempre de datos irrefutables. Eu non sei se nota que tamén, imagino, a súa profesión de profesor, de persoa, en fin, que manexa con rigor a información. Eu creo, ademais, que co seu traballo está deixando unha crónica e un testemunho moi importante, non? Porque eu ainda digo, pero digo con sinceridade, que os libros cumpren unha función moi importante, non? Eu lembraba, non sei se o notei en algún sitio, sí, lembraba, a respecto deste libro, un libro que se publicou, creo, no ano 93, que se titulaba Paco Vázquez, a pegada dun príncipe, de Luis Pite e Primitivo Carbajo. En fin, toda esa crónica e testemunho creo que son moi valiosos, non? Manolo Monge, a verdade que é un personaxe. Eu teño por amigo, ademais, desde hai moitos anos, e teño a sorte de que participei en moitos actos convidado por el, recordo moitos, pero actos impactantes, onde se mobilizou moita xente, non? Actos que tiñan que ver, por exemplo, pois co asilo da Adelaida Muro, coa figura de Millán Astrai para que se retirase a estatua inicialmente, actos que teñen que ver coa memoria histórica, tantas cousas, non? El estivo na Comisión de Defensa da Adelaida Muro, na Asociación de Veciños de Monte Alto, na Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, no Foro Cívico, foi concelleiro na Coruña polo BNG entre os anos 2003-2007. Sempre unha persoa que se mostra, imagino que cando é posible, nos medios de comunicación, non tan reacios, tan... Outro día, falando con el, falábamos dun tema que eu creo que é un tema que está na mente de todos, que é a censura tan poderosa e tan excluinte que estamos vivindo, non? A verdade é que leva publicado desde o ano 99 con Autovías Galegas un feixe de libros no que, por un lado, está moi presente a Coruña. Eu creo que é unha das persoas que mellor coñece a historia recente e a reviravoltas desta cidade que a todos nos fascina, pero que sabemos que é unha cidade tamén que nunha época moi importante foi un xoguete en mans asociadas de políticos, de financeiros, de algúns empresarios, etc. Tamén moi ocupado polo tema das infraestructuras ferroviarias, terrestres, e tamén, obviamente, abordou a cuestión unha cuestión que é tamén central neste sistema que non sei se está caendo ou non, que é a forma de Estado, os borbóns que temos e as posibilidades de que houvese, de que haxa unha alternativa. Eu, antes de que fale el, querería, así, a modo de introducción, simplemente, non? Facer fincapé nos, diría, os libros de Manolo están moi ben organizados, moi ben secuenciados, non? Pero, no fondo, o libro é unha reflexión sobre o país que temos e sobre, diría eu, a gobernanza que padecemos, non? Parece un sarcasmo despois dunhas eleccións autonómicas gañadas por maioría absoluta, parece un sarcasmo, non sei, pois que a pesar desta mala gobernanza que se reflicte no libro, os resultados electorais fosen os que coñecemos, non?
Hai un capítulo moi sustantivo dedicado á eliminación do sistema financeiro galego, que creo que é moi rigoroso, onde se abordan todas as partes que tiveron intervención nesa eliminación. Entón pasamos de ter, por non falar de outras entidades, pois as nosas caixas, pois pasamos a non ter nada. Eu, nun faladoiro no que levo anos participando en Radio Coruña, sempre digo, en contraposición a outras persoas, que un país necesita, un país pensado en clave de país, necesita tamén, por decirlo de alguna maneira, instrumentos financeiros ao servizo dos intereses do país. E hai quen di que o diñeiro non ten cartos. É que o diñeiro non ten bandeiras. Eu reivindico que ten que haber, como de alguna maneira vemos en Euskadi, en Cataluña, noutros territorios, unha vinculación, porque aparte Manolo eu creo que testemunha algo que é moi importante, e é que unha parte do aforro galego non se inviste aquí, e é utilizado para investir noutros sitios, non? Ben, entón, finalmente, do proceso das caixas, o que sabemos é que foron regaladas, despois de estar nacionalizadas con 9.000 millóns de euros, regaladas a un banco, a un empresario por 1.000 millóns de euros, que polo que sabemos foi menos do que gañou nun ano co resultado da fusión. E ben, aí tamén se concretan responsabilidades moi variadas e de partidos moi variados. Despois hai un capítulo tamén moi interesante no que se fala, digamos, dos sectores estratégicos da economía galega e do seu estado. É dicir, nos últimos anos, que son os que o libro fundamentalmente abrangue, pois asistimos a unha, non sei, destrucción, a unha reducción e a un empobrecemento do sector agrario, do sector gandeiro, do sector forestal, do sector pesqueiro, da construción naval, e ademais cunha achega que creo que é moi interesante a enerxía, non? Eu creo que a enerxía é moito máis, non sei, que un elemento, vémolo en Alcoa, vémolo en moitos sectores da economía. A enerxía eu creo que necesita unha visión tamén de Estado, de país, e unha visión social, sobre todo nun país como o noso que é excedentario en enerxía e que non tira ningún rédito a esa posición, non? E pois tamén se fala dunha cousa que creo que é moi importante, ten que ver un pouco co do sistema financeiro, e é como algunhas empresas que foron galegas xa non son galegas, caso de R, e un caso que é moi paradigmático, o de Audasa. É como se un tivese, non sei, non fose propietario do corredor da súa casa. É unha cousa que mostra o nivel de non sei, de como o capitalismo é capaz de ir absolutamente por todo e que non hai ningún... E claro, todo isto ten responsables políticos moi concretos e decisións políticas moi concretas. Outro apartado tamén moi interesante é o apartado que ten que ver, e do que Manolo xa escribiu algúns libros, as infraestructuras e as comunicacións. Claro, temos toda unha estructura de comunicacións neste país que nin son pensadas en clave de país, nin serven realmente para as necesidades que temos, non? Tanto en materia de tren de proximidade, que é unha reivindicación permanente, en política aeroportuaria, que aquí somos moi partidarios de ter moitas cousas como 3 aeroportos, pero que sumados non realizan igual a función que necesitaría o país. Por non falar do AVE, eu creo que hai un debate no conxunto do Estado entre xente que entende bastante máis que a min, desde logo, non? E atendendo que interese se crea unha rede de alta velocidade cando sabemos que en moitos casos e en moitas estacións e para moitos territorios non é rendible ese investimento tan bestial,
E en cambio unha área, pois non sei, por falar de algo, pois a comunicación de Coruña con Lugo, ou a comunicación de Coruña con Ferrol, ou a comunicación de toda a Galiza interior. Eu hai pouco, de vez en cando vou a Ourense, é tremendo, se queres ir nese tren bo que hai, rápido, quero dicir, tens que pagar unha fortuna, pero estamos falando de tren, o sea, eu recordo Xosé Luis Martínez que fixera un análise de como chegaban os universitarios da área de Ferrol, da área de Pontedeume, da área ao campus da Coruña, pois claro, un coche, porque non había outra opción, non? Despois hai un apartado moi concreto que tamén, onte falábamoslo aquí, non? Como o presidente da Xunta en funcións, creo, non? E o que vai seguir sendo presidente, o sea, preséntase a unhas eleccións sen render contas da súa xestión, ocultando a súa xestión, non sei como decirlo, falsificando a súa xestión. É certo, coa connivencia dos grandes medios de comunicación do país. Entón é un home que gaña as eleccións vendendo que ele é alternativa ao caos, que ele é a estabilidade, e ademais presume, como dicíamos nos anuncios que facíamos, pois presume de bo xestor. E eu creo que Manolo Monge, con datos outra vez, que son teimudos, non? Desmonta todo ese argumentario, pois falando de débedas, falando de recortes, de privatizacións, datos de paro, de pobreza e desigualdade, intervencións no ensino e na sanidade, pero con datos, número de profesores. Hoxe nos fixémonos eco de que as bolsas dos estudantes universitarios caeron un 30%, cóbranse moi tardíamente e non chegan, non sei, pois nin para pasar, porque aparte hai que pagar a matrícula un par de meses, non? As pensións máis baixas do Estado, un problema demográfico que é un gran problema que ademais non se aborda. Eu recordo as tonterías que dicía Fraga, o sea, que falta de seriedade, non? Incluso no equipo de Feixóo as cousas que se din ás veces revelan. Eu creo ademais que o equipo que ten Feixóo de conselleiros, creo que é un equipo mediocre, sinceramente. Creo que non están á altura do que un país necesita, pero non sei, é o que hai, non? E depois esa mocidade, que todos os que temos fillos, pois tamén o sentimos como unha especie de fracaso de todos, non? Eu lembro os meus avós que traballaban para non sei que, os meus pais que se sacrificaban para que fose esa universidade, e a consecuencia de todo iso é que agora veñen os nosos fillos e, no mellor dos casos, non poden exercer as súas profesións, no mellor dos casos teñen que apandar con uns salarios miserentos, con todo o que estamos vendo na Gürtel e con todas estas cousas, é un escándalo. E moitos deles que teñen que marchar, claro, que teñen que marchar porque, como di Manolo no libro, é unha mocidade sen futuro. Despois un tema que parece un tema, non sei, xa estratégico, non? O tema da corrupción ligada ao Partido Popular. E como fai sempre Manolo, dando casos concretos de concellos, está o caso Baltar, están todos os casos. E deixo para o final, adrede, o que no libro é o primeiro capítulo e que é un capítulo inquietante. Antes Manolo creo que falaba algo diso, non? E é, digamos, a maneira de Núñez Feixóo. Eu gústame pronunciar a galega Feixóo, como filólogo creo que hai que facelo. E xe é sintomático que o presidente dun goberno galego, que ademais, como se di no libro, tomou tantas medidas en contra do galego, en contra de toda a comunidade científica do país, do Consello da Cultura Galega, da Real Academia Galega, dos departamentos de galego das universidades, de todas as persoas que temos un compromiso coa lingua, pois xa é sintomático que o presidente dun país non queira que se pronuncie a galega o seu apelido. É unha cousa tremenda. Pero digo que deixei para o final este capítulo, que é un capítulo que é moi ilustrativo
dunha maneira de gobernar tamén, non? Con amizades perigosas, como coñecemos, pero é curioso, e xa acabo, Manolo, dirá Manolo, estás aquí alongando. É dicir, o que é curioso é a capacidade que teñen os líderes do Partido Popular, vímolo onte en boca de María Dolores de Cospedal, non? Ante calquera crítica con datos fundada, como se quitan de diante, pero nun segundo, calquera responsabilidade. As amizades perigosas era porque non se enteraba de con quen estaba, a figura do conseguidor tampouco se recoñece, as empresas amigas, como Eulén e tantas outras, onde a irmán do propio presidente ten un cargo importante, as relacións ca Gürtel, por suposto. Hai que lembrar que Pablo Crespo tivo un cargo importante no Partido Popular de Galicia e foi membro do Consello de Administración da Autoridade Portuaria. A impresión que temos, e xa vou terminando, a impresión que temos é que hai eses baixos fondos na política galega, hai esa ocultación, esa corrupción consentida, fomentada, e que lle vai permitir, ademais, toda esta situación seguir gobernando durante 4 anos máis e previsiblemente cun goberno amigo en Madrid, non? Acabo. Manolo Rivas, que é un home dotado para a palabra e para a palabra precisa, e eu xustamente facíame eco do libro de Luis Pita, porque lendo algúns parágrafos e algúns capítulos do libro de Manolo, O xornalismo é un conto, é curioso, de Manolo Rivas, digo agora. Lembraba el a redacción del Ideal Gallego cando el era prácticamente un neno, e ali estaban Gaciño, e ali estaba Luis Pita. É curioso, non? As vidas e as reviravoltas dos medios de comunicación. Manolo Rivas escribiu de Manolo Monge, e eu creo que podemos suscribir as palabras. Como sabemos, Manolo naceu en Valladolid, e decía Manolo: un foráneo que chega a esta terra e que procura axiña coñecela a fondo, a súa natureza, a súa xeografía, a humanidade que habita, estuda a súa historia, aprende o seu idioma para facelo seu e falalo, implícase nos seus problemas, loita para mellorar ese país escollido. E o máis importante, segue Manolo Rivas, é quen de revoltarse, encántame esta palabra, despois explico, de dicir o que non se pode dicir, de denunciar a podremia, de facer visível a couza que rila as institucións, e que ten o valor, isto xo digo eu, de escribir libros como Perverso Goberno de Feixóo, 7 anos en negro. E comento, e xa lle dou paso a él e a vos, o de revoltado. Eu tive un gran mestre que tamén coñecía moito esta cidade, que era Xenaro Mariñas del Valle, tío ademais de Pablo González Mariñas, e unha persoa que foi educado nas Irmandades da Fala, onde militaba un tío e o seu pai, Xenaro Mariñas, que publica algúns artigos na nosa terra. E para mí foi un transmisor de moitas historias desta cidade, que ten tamén, antes falábamos desa connivencia entre tantos intereses para usufructuala, pero esta cidade tamén ten na súa historia mostras de coraxe, de valentía, dunha sociedade avanzada, dunha sociedade progresista, dunha cidade laica, republicana moitas veces, galeguista, etcétera, etcétera, que non se recoñece. Pois Xenaro Mariñas del Valle publicara unha obra moi boa que se titulaba A Revolta, e con isto acaba, onde falaba dos revoltados como Manolo, e decía unha cousa. El era pesimista, creo, e decía unha cousa, pero que eu creo que nos pode identificar ou representar a todos. Decía nesta obra Mariñas del Valle: o ser humano ten unha vocación de ser libre e de procurar a xustiza. O ser humano ten unha vocación
revoltarse, por decirlo así. O que acontece que moitas veces na vida, no transcurso da loita, o ser humano dase conta que esa capacidade de modificar as cousas é escasa. Non querería decir estéril, porque non o creo. Non creo que sexa estéril. Se estamos aquí seguramente por tantísimas cousas que antes que a nos fixeron tantas persoas. Pois o dito, un honor acoller a Manolo e agradecerlle que presente o libro. Se alguén quere comprar algún exemplar deste ou de outras obras, están aí a disposición. Pois moitas gracias. Moitas gracias, Enrique, por esta presentación tan cariñosa, e moitas gracias por esta invitación que me fai a Marea Atlántica, e moitas gracias por a vosa asistencia neste día tan climatolóxicamente tan adverso, non? Bueno, co índice que tedes aí, co que dixo Enrique, pois non quero estenderme moito sobre o contido, non? Comentar un pouco, pois, por que escribo estes libros e bueno, que é su liña diario destes libros, non? Nos últimos 2 anos escribí 6 libros. 6 libros. Isto en sí, estou seguro que en Cáceres ou en Almería ou en cualquier sitio, pues, aunque sea solo a nivel de curiosidade, pues habría algún medio de comunicación de coño, pues dígame usted algo, ¿no? Por suposto. Por suposto. Pues 6 libros en 2 anos, pues non é verdad. Bueno, non é noticia eso. Eu non espero que sea noticia, pero bueno, é para indicar un pouco que igual que escriba 6 que 24. Cal é o tema de fondo? O tema de fondo é quen escribe esas cousas e que é o que di nos libros. Si esos libros son 6 novelas, pues sería noticia. E se son libros da paisaxe, pues tamén sería noticia, ou do que sexa. Pero claro, en primeiro lugar, quen escribe isto? Pues unha persoa que sempre va dicindo que é político. Claro, cagamos, joder, se ahora non se pode decir eso, hai que disfrazarse. Claro, unha persona que me dice, no, eu sou político, e además digo, todos somos políticos, aquí o único que non era político era Franco, que se les decía aos ministros, vostedes fagan como eu, non se metan en política, bueno, aquí o único que non era político era Franco, e así nos foi, non? Bueno, entón, eu sempre me defino como político, levo militando máis de 40 anos en partidos políticos e invito a xente a militar. Entón, claro, eso pecha moitas portas. Porque, claro, joder, pero es que estas invitamos, xa sabemos o que nos va a decir, claro, o sea, o conhecemos, o sea, persona peligrosa. Bueno, despois, os libros saen como resposta a determinadas situacións. Claro, eu acumulo material, información, tal, que ás veces, pues, no caben, xa teño que meterlas no trasteiro, estoy amenazado xa de botarme fora de casa. Bueno, entón, claro, voy acumulando tal, digo, bueno, pues ahora parece que é o momento para tirar de aquí, de 4 carpetas por ali, e desta información, tal, bueno. Entón, Morre Fraga, digo, por ir un pouco contando, Morre Fraga, aniversario, eu xa sabía, claro, que o primeiro aniversario iba a ser de louvanza, tal, o aniversario tal, e bueno, pues, a mí hai que decir quién era Fraga, ¿no? Que non se pode decir. Bueno, pues, escribiron aí, ustedes aí, un folleto encargado por los compañeros da Comisión por la Memoria Histórica, o camarada Fraga e as víctimas da represión franquista. Eu acostumo a poñer un título e un subtítulo para, pois a que se non queda claro a primeira parte que complementa, ¿no? O camarada Fraga e as víctimas da represión franquista. O título parecía de coña, e moita xente dice, bueno, xa está ben de coñas, ¿no? Como o camarada Fraga, e non é ninguna coña. Es que Fraga era conocido como fascista, como camarada. Entonces, fascistas tamén utilizaban esta camarada. E onde aparece isto? Pois o collido do Boletín Oficial do Estado. Digo, por se acaso alguén pensa que estou inventándome de coña. Dice, no, aparece no Boletín Oficial do Estado, sí. Agradecese ao camarada Fraga os servicios prestados, porque era o presidente das asociacións del movimento e de Falange Española, era falangista, era fascista, e entón cesaba dese posto porque lle daban a outro, non? E entón aparece así no Boletín Oficial do Estado e así está recollido. Entón, hai que tratar a Fraga como o camarada Fraga. E se alguén pregunta, non, que era un fascista, e entre os fascistas ser tratados como camarada. E as víctimas da represión franquista. Claro, es que a historia que nos contan de Fraga non ten que ver nada con a realidade. Nos toma como parvos e conta unha milonga donde non parece que era ministro de Franco. E Dios sabe que era, es que foi ministro de Franco e estaba ali no Consejo de Ministros, non es que pasaba por ali, es que estaba sentado ali. Estaba sentado no Consejo de Ministros
e firmaba penas de morte, como os demais ministros, e pechaban periódicos, e os libros sobre Castelaos pues, estaban prohibidos, e se escribía alguén un libro sobre Castelao, pues, sobre Castelao iba ao cárcere, despois inventou as medallas Castelao, iba a literar as medallas como se nada, pero o que escribiu un libro sobre Castelao, de momento iba ao cárcere e se poñía unha multa, ¿no? E despois poñemos as medallas Castelao. Bueno, e entón fixe ese folleto un pouco onde explico pues, que era Fraga, o que opinaban moita xente, e isto, bueno, aniversario Fraga. O tema de Angrois, pues, unha catástrofe tremenda, pero claro, hai que contar toda a historia do tren, entón fixe outro libro tamén, coincidindo co primer aniversario da catástrofe de Angrois, perdemos o tren, as claves políticas do atraso, o mismo, perdemos o tren, as claves políticas do atraso. Por que as claves políticas? Porque ao final parece que hai atrasos porque chove, temos moitas montañas, tamén isto non. Aquí hai que buscar as claves políticas. E as claves políticas son que hubo sistemáticamente convenios e acordos firmados polo PSOE e o Partido Popular que conducen á situación actual. A última firmada por José Blanco e Feijóo dicindo que iba a acabar no 2015, despois foi en 2018 e dentro de un ano pues, dirán que non será 2017, 2020 e si llevamos 20 anos. Este libro un pouco Perdemos o tren completaba outro libro que mencionou Enrique, que escribiu en 1999, que é as autovías galegas. Entón, tiña bastante documentación sobre o tema, de iniciativas que presentáramos no Parlamento Galego, cando estaba Camilo Nogueira, no Presa da Esquerda Galega, e pensei que era un bom momento para facer un traballo sobre o tema do tren. E, claro, explicar tamén como a catástrofe de Angrois, pois, unhas responsabilidades políticas gravísimas, tanto do PSOE como do Partido Popular, que chegaron a esta catástrofe. O tema da Coruña, ¿no? Que penso que é un tema importantísimo porque os libros que hai sobre a Coruña pues falan de María Pita, de non sei que, de non sei que, de os piratas e tal, pero claro, desde a democracia pues realmente non había nada así de seguimento, ¿no? E entón, en primeiro lugar fixen o libro de A Coruña de Paco Vázquez, despois outra Coruña es posible e finalmente cando chegaban as eleccións municipais de 2015, ¿no? O poder na Coruña, tamén o subtítulo de Vázquez de Negreira, o poder na Coruña. De que trataba este libro? Pues, que realmente manda aquí? Os gobernos ou os que mandan? Claro, hai os gobernos que están agora uns, antes estuvieron outros, pero realmente os que mandan son os que mandan, de verdad. Bueno, pues os que mandan de verdad son os que colocaron a Paco Vázquez en 83. Os que mandan de verdad son os que colocaron a Paco Vázquez en 1983. Usted va a ser o alcalde da Coruña, moi ben. E os mismos que colocaron a Paco Vázquez en 83 foron os mismos que colocaron a Negreira. Así de claro. Consideraban que ese ciclo estaba coberto, Paco Vázquez xa non estaba, había outros que non esperaban moita confianza e había que dar continuidade a todo o que fixo Paco Vázquez. E para dar continuidade ao traballo de Paco Vázquez, pois o Partido Popular, para isto estivo traballando os gobernos do PSOE durante moitos anos para facilitar o traballo do Partido Popular e por iso no libro puse na portada o abrazo, claro, Vázquez Negreira, moi sintomático. O poder na Coruña, o día da toma de posesión de Carlos Negreira, que estaba ali dándolle un bico e unha aperta, era Paco Vázquez, que estaba encantado, porque o candidato del era Negreira, non era Javier Rosada. Bueno, pois ese libro conta un pouco o poder na Coruña e como ese poder está sempre controlado por os mismos. Paco Vázquez sempre acabou as eleccións e comenzaba a facer sempre o mismo. Primer acto no Colexio Cruz Enríquez. Eso sí está moi español, pero no, es que Paco Vázquez sempre, o PSOE, no, es que sempre facemos o primer acto no Cruz Enríquez. O que non conta o PSOE que estaba sempre precisado na campaña, no organigrama da campaña, o último acto. E o último acto era sempre o último día da campaña a 7 da tarde na sede dos empresarios da Coruña. Eso non se conta, pero era así. Claro, eran os valedores de Paco Vázquez. Entón, remataba a campaña en un acto con a asociación de empresarios da Coruña. Eso era un pouco a cousa, non? Bueno, despois ven o tema da Gürtel, o Bárcena, todo eso. E tamén pensei que había que, pues eso, poñer en papel todas estas tramas de corrupción e por eso ven o libro de indecencias e corruptelas que ten un limiar, xa lo comentou aquí Enrique, moi cariñoso de Manuel Rivas, pues neste limiar, pues Manuel Rivas di que actuou como notario, ¿no? Que doi conta. E, bueno, eu penso que estes libros van revalorizarse co paso do tempo, que entón son unha persona moi
muda, e bueno, eu espero que a mellor dentro de 25 anos, pues digo, no dentro de 5, de medio de 25 anos, coño, pues a ver que pasaba aquí por a Coruña, ¿no? Seguro. A ver que isto Os libros teñen vida. E entón, pues seguramente, moita xente tal. Digo 25 anos porque ahora é moi difícil que fagan uso os medios de comunicación, ¿no? Eu lembro cando editamos este primeiro libro de A Coruña de Paco Vázquez, ocurriuseme para ver un pouco o tema da Casa do Parrote, digo, coño, pues, joder, aquí, a ver, que datos hai sobre isto, tal, digo, joder, non aparecía nada, e fui ao registro da propiedade, que está ali en Novo Santos, con toda a cara, digo, mire, que quero información da casa que está aí no Parrote, número tal, non hai problema, sacaronme, fixe fotocopia, e ali estaba a información, os metros cuadrados, quanto tiña por planta, o que pagou, todo. Bueno, e iba ali no libro de A Coruña de Paco Vázquez. Non saiu en ningún sitio, claro. Non saiu. 2 anos despois deso, apareció todo, información, no, es que a casa de Paco Vázquez, joder, tarde piaches. Apareció, acordas en la opinión, o sea, pero cuando había que sacar eso, que eran antes das eleccións municipais, ni yo saco nada. E naquelas eleccións, Paco Vázquez non perdió a alcaldía por 145 votos. Por 145 votos. Es decir, os medios de comunicación sabían o que estaba soando. Estaba a alcaldía en xogo. Foi despois do Prestige e, claro, non se podía difundir esa información. E estaba publicada. Ni Dios ni hizo nada. De como se consigue a casa de Paco Vázquez en 145 millóns de pesetas, menos de 1 millón de euros. Cual era un piso aí no de Muro, casi 1 millón de euros. 1.450 metros cuadrados, un regaliño. Pero claro, coincide tamén o regaliño ese, que a modificación que hubo que facer do plan de urbanismo case de 11 no Cantón Grande. Sabedes que a Federación de Asociacións de Veciños de Marcelino Liste levou eso aos xulgados, en primeira instancia gañou, o Paco Vázquez dio eso e siguió recurriendo, gañou outra vez Marcelino Liste, a Federación, e foi a Supremo e gañou. Entón, a reparcelación que se fixo en esos edificios, que xuntar máis edificios, era ilegal. Tribunal Supremo, ningún problema. Como se fixa aquí durante todo o reinado de Paco Vázquez. Pois cando hai unha sentencia en contra do Supremo Constitucional, se modifica o plan de urbanismo, se legaliza e para adiante. E o que fixeron? Legalizaron eso e punto, e para adiante. E iso fixeron co edificio Alfredín, en Riazor, onde estaba Alfredín, tamén ilegal con o Supremo, se cambiou o plan de urbanismo, se legaliza e aquí non pasa nada. Etcétera. Bueno, pues coincide esa operación de legalización de unha cosa ilegal para 11 co regaliño da casa. Estaba en principio prevista para unha dotación municipal, para a Cidade Bella, etcétera, pero ao final quedouse cos 6 plantas que ten o edificio. Bueno, explico isto un pouco para que vesades como información que en un determinado momento pues, non se utiliza porque os poderes de verdade non permiten que eso se difunda, pues pode salir a mellor en todos os 3 anos. A mellor en todos os 3 anos, pues, aparece un periodista que fai unha reportaxe sobre esto, ou 1000 reportaxes, non? Bueno, outro tema tabú, a monarquía. Pues claro, abdicación de Juan Carlos e cambio de rei, e aquí tiro por comento que aquí non pasa nada. Pues tamén consideré que era importante facer un libro que ustedes hai sobre os Borbóns. Tamén, título e subtítulo. Os Borbóns, unha monarquía escandalosa, punto, a herdanza do franquismo, para que quede claro de onde ven este home, ¿no? E aí, pues, conto todo o tema da corrupción dos Borbóns, unha cosa histórica, o tema do xuicio da Operación Nos, de Urdangarín e Infantalena, etcétera. Bueno, e chegamos a un pouco ao último libro, que é o perverso goberno de Feijóo, 7 anos en negro. O título do libro. Eu penso que unha das cosas máis difíciles, titular os libros, non? É unha das cosas máis difíciles. Sí, que... Que título poño? Entón, o que fago últimamente é de que vai o libro, non? Entón, empezo a apuntar, pois eu penso que de tratar isto, non? E fago un índice provisional que depois vou modificando 6 veces ali no ordenador, ás veces toleo para buscar o índice final, porque teño que ver o índice 1, 2, 3, 4, 5, e ás veces hasta 6, non? Bueno, e entón, unha vez que teño xa os temas, en este caso concreto, pues hai casi 100 temas. O
sea, cosas que ves que digo, bueno, pues hai que falar da corrupción, hai que falar desto, desmantelamento, tal, e fago isto, e o que fago é ese índice provisional o difundo por aí a algúns amigos e amigas que teño, non? Digo, mirad, isto é do que quero falar, a ver que se os ocurre e tal. Entón, mándame ideas, e sobre todo eso, pues fago unha refundición. Entón, sobre este concreto, pues mandáronme varias ideas e al final, pues falaban de un goberno que estaba secuestrado, de un goberno que estaba secuestrado polo poder, de un goberno que era moi malo para Galicia, nefasto, que un desgoberno, outro desgoberno, e, bueno, al final quedou o perverso goberno de Feijóo. Perverso na acepción de unha cosa perversa, unha cosa mala, que fai moito dano, que é malo para Galicia, non? E despois de subtítulo, recibí varias tamén dun amigo xornalista, e dice, de subtítulo podíamos poñer dous, a ver que te parece. E deu-me dous opcións. Unha era 7 anos en negro, e outra era 7 anos en negro, e outra corrupción o diñeiro en negro, algo así. Bueno, al final quedé con este de 7 anos en negro porque podía ter múltiples interpretacións. Pues, el negro pues, refiriese a unha cosa oscura, que non se ve ben, unha cosa negra es que va moi mal, sí, unha cosa moi negra, cosa está moi mal. Pagos pagos en negro, en fin, podía entenderse de moitas formas, o negro, o oscurantismo, unha cosa negra e tal. Bueno, entón al final quedou así un pouco o título. Era un libro pensado para antes das eleccións, pero que estou utilizando para despois das eleccións, porque penso que podemos seguramente, dentro de 4 anos, facer unha segunda edición co mismo título, poñendo segunda edición, ou segunda parte. Penso que dentro de 4 anos, lamentablemente, imos ter o perverso goberno tamén de Feijóo, segunda parte. Eu teño que decir que non sou escritor, alguén pode dicir, joder, isto escribe moito, non? Incluso, pues, algún escribe por aí, escritor, tal. A mí dá un pouco de vergoña, porque penso que eu son escritor, tampouco son investigador, porque o que fago é coller información que aparece en moitos sitios que vai toda a misa, es decir, que e se mañán joder, vamos a meter manos este porque mira o que di aquí, digo, no, es que isto está publicado en tal xornal, tal día, e o autor non sei que, a mí que me conta usted, non? O sea, e isto que di que o Partido Popular actúa como unha organización criminal, pues sí, pues eso dice o xuez, entón está aí, no sumario de tal, di o xuez que despois de investigar e como funciona isto, chega a esa conclusión, que o Partido Popular actúa como unha organización criminal. E, bueno, pues hai que... Bueno, entón, estou dicindo que eu non son escritor, son investigador, entón, eu o que fago, e eu digo claramente, é escribir panfletos. Escribo panfletos, o que pasa que ás veces se me va un pouco a man e a ver ser un panfleto como de 2 páxinas, como ser un panfleto polas 2 caras, pois va a 350 páxinas, pero bueno, non deixa de ser un panfleto. E por que digo panfleto? Eu son moi partido de panfletos porque cumplía varios objetivos cando facíamos estos panfletos a multicopista ou a man incluso, como podíamos, non? Pois o panfleto informa, tiña unha primeira parte informativa, mirade que en tal fábrica acaban de despedir a 4 obreiros, non sei que, non sei quanto, información. Segunda, a situación, claro, porque isto é tal, o capitalismo, non sei que, información, balance político. E despois os panfletos teñen o objetivo de mobilizar a xente de cara a evitar isto e despois organizar. Entón, aspiro a eso, que os libros teñan esa parte informativa, esa parte de reflexión política e a parte de indignar a xente, non? De coñas veces cando estuve presentando este libro de Indecencias e Corruptelas, decía na presentación que recomendaba non ler máis de 30 ou 40 páxinas cada día porque podía ser malo para a saúde, non? Porque para non cabrearse tanto, joder, que claro, es que Indecencias e Corruptelas, que unha, outra, non sei que, gasto militar, a Iglesia Católica, joder, este é un cabreo, digo, es que claro, es que non leas así, non leas cosas 20 ou 30 páxinas cada día e deixalo, porque hai algún que se pon tal e dice, es que acabo cabradísimo, e bueno, pues un dos objetivos do libro é indignar a xente, non? Eu digo así, que hai que indignarse, pero sin pasarse, non? Que non sexa malo para a saúde. Bueno, despois, os libros, pues, non teñen difusión, claro, este tipo de libros. En primeiro lugar, é moi difícil atopar unha editorial. A xente pensa que isto é tal.
eu, algún destos libros mandei unas editoriais importantes, pero claro, a ver que carallo publica estas cosas. Claro. Joder, hai as editorias de orden, as importantes, Claro. pero claro, esto es un desorden total. Sí, sí. Va así ao gran seguida e isto desmonta todo e tal, non pode ser. Entón, é moi difícil atopar unha editorial que se comprometa, non? E despois está o tema de, sabedes que a Xunta pode facerse cargo das edicións de 100 ou 150 libros que distribuyen nas bibliotecas públicas. Entón, ti faz un libro, unha poesía ou de paisaxes ou o que sexa, e a Xunta, a editorial propone a Xunta mercar 150 libros. Si consigues eso, está salvada a edición, porque claro, son edicións de 300, 500 exemplares deste tipo, e se a Xunta colle 150 libros, pues está salvado. Entón, claro, si non, pues sabes que editorial pues va a quedar así. Como se suple esto? As editoriais un pouco, digo, por estas que traballo, pues mira, es que esto é ruinoso, porque claro, son libros que a mí saben que, joder, son precios políticos, son 350 páginas, pues o normal es meter a 25 ou 30 euros, os poñemos a 20, pero casi non dá ni para edición e tal. Podrías facerte a cargo de algún libro? Pues o sistema se hace que mercarte 100 libros. Funciona así a cosa. O sea, ti tens que mercar 100 libros a editorial, de común acuerdo, 80 ou 100 libros, e despois buscarte a vida. Claro, non vas a regalar 100 libros. Entón, pues, isto consiste en que ir a Valadouro, que te salió un amigo de Valadouro, e fai unha presentación, e outro día en Ares, e outro día en Casa de Dios. E 5 aquí, 4 ali, e ao final, pues, resulta que as perdas que tes, pues non son tantas. En ese sistema, non hai outro. E se vas así por la cara bonita, pues podes ir a unha persona conocida e a mellor edita un libro, pero se non, pues tens que asumir un pouco e comprometerte cada edición. Por outra parte, eu fago encantado porque permite ir a moitos sitios, non? A mellor se es unha persona moi conocida, pues vas a menos sitios, non? Porque sabes que tes garantido, non? Pero si hai que patearse o país. E despois, pues ocurren cosas que indica un pouco xa o nivel que hai, non? De compromiso de blindar ao poder, non? En este caso, blindar a Feijóo. Deste último libro non apareceu ninguna reseña, ninguna entrevista, ni ninguna información do contido do libro en ningún dos 16 medios de comunicación que hai na Coruña. Na Coruña hai 16 medios de comunicación, entre radios, periódicos, televisións, agencias de prensa, e non é casualidade. Ni un solo comentario, ni reseña, ni entrevista. E iso non é casualidade. Eu falei cos medios de comunicación, cos jornalistas, que son amigos meus, e dime, non, interesantísimo libro. De feito, é o único libro que foi un balance de Feijóo. O sea, que podía haber 30 libros, ou 4 ou 5. Non se publicou ningún libro que fan un balance dos 7 anos de goberno de Feijóo. O sea, que o libro, te decía, non, moi interesante, pero non podemos publicar nada. Entón, esa directriz, que non está por escrito, claro, pero xa saben os medios que hai que seguir, e cumpliuse. Ni unha sola entrevista, ningún medio, de 16. O sea, clasificados medio entre os máis progres, menos progres, os carcas, o que querades, ni un solo medio. Que isto explica un pouco despois, cando falamos un pouco dos resultados das eleccións, hai moitos factores. Claro, un pero factor. Este é un factor moi importante. Claro, mira, es que non se pode falar. Estamos falando de tumbar unha persona da que non se pode falar. Ni escribir nada, ni facer unha valoración. E aquel que se atreva a escribir algo xa sabe o que espera. Por certo, perdón, mañán, creo que la Voz de Galicia, publica un libro análise da época de Feijóo. Xa anunciaron fai 2 ou 3 días. 2 euros, máis o periódico. Creo que máis de estos últimos meses é da campaña. Xa. De distintas firmas. Sí. Ao final será propaganda. Un panfleto, pero no outro sentido. Entón, eso indica un pouco como están as cosas a nivel de... Entón, pues, non se gañaron as eleccións, digo, para quitar a Feijóo, porque pues, a xente ten unha tendencia a conservar un pouco o que hai, non? O que se chama meter a táctica do medo do terror, non? Pode ter unha persona que este na miseria total, pero se lle metes o terror e o medo, esa persoa non va a votar para esa idea, sino para que non lle quiten o que ten. Funciona así, isto está teorizado, non? Ti tes unha persoa que está con un salario de 300 euros, morta totalmente, unha miseria,
e claro, ti dices, coño, pues esa persona va a reaccionar e va a decir, pues teño que sair de aquí. Pues no, porque ya se cargan los medios de comunicación de decir, mira, que es que esto está asegurado 300 y a lo mejor Si los que venimos veñen outros, te pueden quitar quita. eso y te pueden quitar a vaca y a terra y tal. E a pensión. Y hay una cosa, bueno, eso es uno de los factores. Otro, pues, o espectáculo que a veces estamos, os que estamos por quitar a Feijóo, pues que non axuda nada tampouco, ¿no? O sea, non hai unha cohesión e a xente digo, bueno, pues aquí o que hai de alternativa, isto non tal. No, pues, o sea, por non falar de situacións dentro dos propios partidos, donde dentro do propio partido fan campañas en contra do propio partido, o caso de Abel Caballero, ¿no? Que é unha campaña a favor claramente do Partido Popular, ¿no? Bueno, pues todo eso, pues crea un ambiente que non facilita. E despois está o aspecto este de que Feijóo está blindado. O sea, está blindado. E eso saben os medios de comunicación que non se pode facer ningún comentario de ningún tipo. Esa blindaxe chega a tal extremo, non sei se lembrades 2 ou 3 días antes das eleccións, Feijóo e Baltar foron expedientados por la Xunta Electoral porque utilizaron a campaña para sí. Fueron expedientados. Bueno, pues claro, non se pode poñer Feijóo expedientado 3 días antes, eso non se pode poñer, como digo. E entón, en algún medio titularon populares expedientados. Sí, como que populares expedientados? ¿Quién son esos populares? Los populares eran Feijóo e Baltar, pero non se podía. Es decir, es un estudio... Baltar en Ourense creo que tamén está blindado. Era un estudio tan... E todo es así. Entón, claro, eso influye muitísimo a la hora de decir... poñer sempre os aspectos positivos, nunca poñer os datos reais. Pues, o tema do paro, pues, chega o mes de febreiro ou marzo ou agosto, que normalmente pues, hai pues, unha suba de emprego, porque a xente está de camareira e sube e suliña tantos empregos, non sei que, non sei cuantos, tal, isto va moi ben, tal. Entón, a xente queda cos titulares. Claro, o que non pode poñer como titular es que durante 7 anos de Feijóo pasamos de ter 160.000 persoas no paro a 220.000, 60.000 parados máis. Eso non se pode informar, porque claro, desmontan todo o cinglado, que pasamos do 12% do paro ao 60%. E en todo caso sempre está o truco ese que fan das series históricas. Cando explican na televisión, dice, subiu o paro o último mes, non sei canto, pero a serie histórica... Utilizan a serie histórica. No, pues que desde 1900, no sé cuánto, tal, 2000, tal, siempre utilizan... No, hai unha manipulación dos datos terrible. E non hai, que hai un ano que a débeda, pues, mellora un pouco. O Feijóo fai un balance e di que a débeda mellorou tal. Pero claro, a realidade é que pasamos de 3.000 e pico millóns de euros de débeda a 10.000 e pico, que se multiplica por 3. Esa é a realidade. A débeda se multiplica por 3. Pero non aparece ese dato como titular. Eso sabemos os que o sabemos e os que lemos a letra pequena, pero titulares que, gracias á xestión de Feijóo, que boa xestión e tal. Bueno, entón, é un aspecto importantísimo e por eso tamén penso que é interesante o contido destes libros, difundirlos, e por eso fago estos panfletiños para que a xente os distribuya para dicir, mira, es que hai libros que falan destas cosas. E despois desa pouca información que hai dos actos, dos contidos, a veces pues, ocurren cosas graciosas, ¿no? Presenté un libro en Ares, mandei a presentación do libro a Ares, e cando estoy ali no sitio da presentación, un pub ali de Ares, ¿no? Porque hai unha librería que dixo, mira, vamos a cambiar de sitio, estamos cansos de facer os actos de pretender unha librería, íbamos a facer un pub e funciona bastante mellor que facer librerías, ¿no? Bueno, entón facemos ali a presentación, mandamos aí a nota de prensa e tal, sobre o título do libro, era o libro de unha monarquía, os borróns, unha monarquía escandalosa, ¿no? A herdanza do franquismo. E chego ali o acto e dime, joder, Manolo, vaya título máis raro que pusiste ao libro. Digo, e iso? Digo, joder, non viches como está no presentado, non? E digo, que pon, joder. Efectivamente, vamos a salir no bar unha monarquía, os borróns, unha monarquía escandalosa, a herdanza de don Francisco. En vez de a herdanza do franquismo, a herdanza de don Francisco. Joder. ¿Cómo pones este título? No, es que no es de don Francisco, es do franquismo. No anuncian ni o título, a herdanza de don Francisco. Bueno, pasa tamén, ¿no?
hubo aí un pleno en suyo que se aprobou no pleno, o pleno que se marcharon do Partido Popular, porque decía que non se aproban, non se executan as mocións, era un pleno, o pleno da Coruña que de condena do franquismo e de eso, ¿no? Coincidindo con o 18 de suyo. E entón, a moción que presentara o BNG, que despois apoiou a Marea e o PSOE, pues condenaba a represión franquista. Bueno, na Voz de Galicia apareció que no pleno tratóse unha moción total que condenaba a depresión franquista. E, hombre, estábamos deprimidos, pero a moción falaba da represión franquista, non da depresión. Eu nos dous casos que citas é que son mal pensado, penso que está feito adrede. Bueno, non sei. Eu non penso en erros, A Voz de Galicia tal vez sí, pero logo na O presentación... de Ares xa é máis... En vez de represión franquista, a depresión franquista. Bueno, isto é. E bueno, como vedes, o libro recolle, como decía Enrique, moitísimos datos que eu penso que teñen interés para ver un pouco hasta que punto pues, realmente o que se fixo foi secuestrar o balance, ¿no? Escribí aí un artículo que titulaba así, ¿no? O balance secuestrado de Feijóo. Que es eso, ¿no? Hai un balance que está aquí no libro, pero é un balance secuestrado porque non interesaba. E entón, pues, en ese balance pues, recollía un pouco todo isto que acaba de decir. E como hai un retroceso importantísimo respecto ao estado de bienestar, ¿no? Que é unha de referencia, ¿no? Sempre se fala un pouco do estado de bienestar, bueno, pues, hai un retroceso tremendo, ¿no? Contando con os datos, ¿no? Pues, perdemos 2.000 ensinantes en estos 7 anos, hai 2.000 profesores menos, perdemos tamén 3.000 persoas que traballan na sanidade, e despois, claro, os presupuestos de cara a estas áreas tan importantísimas para o benestar, como son sanidade, pois baixou o orzamento en 275 millóns de euros, desde que está fijo, 275 millóns. E en educación tamén a baixada foi de 300 e pico millóns. En total, entre educación e sanidade, 600 millóns de euros menos. Pero mañán van a dar unha placa na Universidade de Santiago a Feijóo, non me acordo, a Romai de Caría, sí, por os seus feitos no campo da medicina. Sí, en sanidade. Bueno, despois está o tema de da pobreza, ¿no? Cando se fala dos pobres, pues claro, pues temos e son datos de Cáritas, ¿no? Porque cando das os datos dicen, mira, que es que estos son poucos repeitores, porque a mí me pensa que estos son datos de un sindicato revolucionario. Es que Cáritas dice que ahora mismo aquí temos 600.000 persoas no limiar da pobreza. Son persoas que non chegan a 600, 700 euros ao mes e despois que están en unha situación moi mala, ¿no? Entón, eses datos pues, non aparecen. O tema dos dependentes exactamente o mismo. Hai 64.495 persoas dependentes controladas que teñen dereito a unha prestación e hai 23.672 que teñen dereito a non cobrar esa prestación. Estes datos, cando estaba o bipartito, airábanse muitísimo. Agora non. Sí, están totalmente tapados. Que hai 24.000 persoas dependentes que non cobran tal. Non sei se lembrades cando foi a campaña das eleccións despois de 4 anos do bipartito, do PSOE e do Bloque, hubo unha campaña moi dura, ¿no? Donde, pues, utilizando de todo, ¿no? Recordo a campaña en concreto da Voz, sí. Bueno, pues, contra o BNG. Sí. Fora unha amiga miña mandárame, Carmen Fernández Pérez San Julián, sí, claro, un tocho con toda a información diaria, era dunha belixerancia pro PP, pero... Unha das cosas que utilizaron moito, precisamente, falar da mala xestión do bipartito, do seu Bloque, era aquel tema dos Audis, lembrades, non? Dos coches. Sí. Esta xente do Bloque do PSOE dedicouse a boa vida, andan todos con coche por aí, os coches para arriba e os coches para baixo, e non hubo unha reacción así contundente, e utilizaron durante toda a campaña, e cando cheguemos nos va a vir a boa xestión e tal. Bueno, pues estuvieron con os 23 Audis famosos durante a campaña machacando hasta... Resulta que acaba a campaña, Feijóo chega a Xunta e descubrimos porque aparecieron nos medios, que dos 23 coches famosos de Audi, 20 os mercara Fraga. Eran de Fraga. Sí, estuvieron toda a campaña utilizando eso, porque como que os comprara o bipartito durante os 4 anos. E os mercara Fraga, dos 23, 20. Bueno, ese é un exemplo. E despois utilizaron moitísimo as cosas máis sensibles, ¿no? Que decía, supoño que neste dossier que se pasaron, non sei se lembrades que apareceu durante
varias semanas seguidas y casi seguido una página entera de reportajes de una persona mayor ahí deitada na cama, dependente, e que claro, no cobra. A señora María, no sé qué, de Fonsagrada, e o marido al lado, porque no sé qué, e está moi maliña, tal, no sé cuántos, e ten dereito a no sé qué, pero claro, estos de goberno non lle pagas a nada. A semana seguinte, outra señora, ou un señor, o mismo na cama e tal, foto e tal, outra página entera, e isto así van sacando, é dicir, deixación por preocupación por os maiores e por os dependentes e tal, e bom, eso é... Eu creo que co goberno municipal da Marea Atlántica moitos medios fan exactamente o mesmo. Eu lembro, por exemplo, Xulio Ferreiro lle di a policía que vayan nun coche a Balaídos e o tratamento informativo é de tal desprezo, de tal... como se falsifica e como se magnifica o que é unha falsificación. Escriben os propios concelleiros, no ideal escribe Rosa Gallego, escribe a outra Freire, Begoña Freire, fan eles xa directamente os artigos. Esta página inteira semanal que ten os domingos. Non necesitan un xornalista que lles traduce. No, despois aparecen cosas milagrosas, ¿no? Sabedes que os baches aparecen como fungos de un día para otro, non é unha cosa que se va deteriorando, non. Durante 4 anos non había baches na Coruña. 3 días despois de tomar posesión Xulio Ferreiro, estaba toda a Coruña chea de baches. Non sei se non haces, a mí digo, coño, non teníamos baches hasta ahora. Bueno, pues 3 días despois estaba toda a Coruña chea de baches, non? Incluso hicieron un concurso de a ver quen era o bache máis grande, non sei que, por unha cosa tremenda, non? E entón, eso cae. Marcas como si, e ahora están preparando o terreno para, xa, falta moito tempo, pero están preparando o terreno para que veña o cambio de verdade, es decir, para que volva ao particular, e está en eso, está en eso. Bueno, sí, eso é unha ameaza... Volvendo un pouco ao libro, para dar un... Ahora que está o tema de Correa e da Gürtel, dedico no libro, hai varios apartados ao tema de a corrupción que non cesa, titúlase, e en ese apartado da corrupción que non cesa, pois hai un apartado que o título Fijó, a trama Gürtel e o PP de Galicia, non? E entón recollo, pois hai algunhas referencias para ampliar esa información. Falo tamén de que Fijó pois sigue dicindo que non sabía nada, e bueno, pois é unha información penso interesante para ligarlo coa situación actual. Pues por leer algúns dos titulares que recollo aquí, son artículos de opinión, ¿no? E entón recollo aquí pues, o enlace para poder acceder a esta información, ¿no? El PP gallego pagó en dinero negro 3,2 millones de euros, pues publicado no Digital Público o 4 de octubre de 2009. Bueno, un titular de esto. Una conversación grabada en la cárcel apunta a la financiación ilegal del Partido Popular Gallego. El País, 6 de octubre de tal. Sí, 13 referencias. Correa entregó a Bárcenas 131.570 euros para las elecciones gallegas. La Gürtel intervino en las gallegas de 2001. El PP gallego pagó en negro más del 50% de sus actos en la etapa de Pablo Crespo. 20 minutos, tal. La Xunta de Fraga pagó a la Gürtel por un estudio del que no sabe constancia de ello. Portos de Galicia era el consulado de Gürtel, denuncia el Partido Socialista de Galicia. Fijó contrata a una firma que se coordinaba con la Gürtel. Los contratos de Fijó con la trama Gürtel al descubierto. El PP teme que la conexión gallega de la trama Gürtel acabe salpicando a Fijó. La Xunta admite 2.500 contratos con firmas citadas por Bárcenas. Nuevos indicios apuntan al pago de dinero negro desde Pontevedra. Fijó se desentiende del supuesto pago en negro del PP gallego a Bárcenas. Pues David Reinero en el País de tal. 13 referencias. Tuve que seleccionar porque tiña unas 20 ou 30 referencias, é dicir, que hai información de abondo da corrupción do PP e da relación que ten o PP galego coa Gürtel. Bueno, pois, todo isto, pois, penso que é un material interesante para ver un pouco o tema da conexión que hai da Gürtel co Partido Popular de Galicia e con Fijó, nomeadamente, e o tema do financiamento ilegal e o ligo tamén con outro apartado que dedico aquí no libro, a contabilidade do Partido Popular en Galicia. Entón, eu penso que este material é un material interesante pues, para pues, presentar iniciativas ou pedir contas, ¿no? E despois no libro este concretamente de Indecencias e Corruptelas, como comentaba antes de empezar, pues aparecen un capítulo dedicado ás doazóns de empresas ao Partido Popular
e despois o título o Tribunal de Contas. Aparece aquí, pois, cada unha das empresas, as obras que lles dan, os cartos que doan ao Partido Popular e como hai unha relación entre a consecución da obra nos tempos e o ingreso da donación, o imposto revolucionario. Obra de tal autovía ou de OAVE por 20 e tantos millóns de euros e 3 anos despois aparece o ingreso porque o ten apuntado a Bárcenas e parece ali que sobre Correa que lle foi a entregar tal, pois é así e Bárcenas apuntaba 150.000 euros de Luis de Rivero de SACIR o 165.000 euros de FCC de Mayor Oreja o Villarmil de OHL 530.000 euros. Sedes que son cantidades pequeniñas, 500.000, 300.000, 400.000, e aí aparecen tamén Copasa, Inditex, Liritos de Migrama, Mercadona, etc. Bueno, pois isto é un pouco hai. O Villarmil, este elemento, pois sabedes que unha persoa que foi ministro da dictadura franquista, Villarmil, é unha persoa moi relacionada co franquismo e que foi o que acondicionou e pagou a Casa Natal de Fraga, fixeron ali unha reforma, costou un pastón e o pagou el directamente e a cambio, pois sabedes que ten un trato privilexiado, ten empresas aí nos Hallas de electricidade, prorrogaron a 30 anos a mina de cuarzo de Serrabal, que é tamén de Villarmil, e entón, pois claro, ten favores tamén, non? Pois este un pouco das persoas tal. Entón, isto me parece nos medios de comunicación como a parte dos empresarios son franquistas e estiveron mantendo ao Partido Popular. E depois está un apartado aquí, falo das doacións de empresas ao Partido Popular e o Tribunal de Contas. Por que metí este apartado do Tribunal de Contas? Porque cando hai este financiamento ilegal e estas ilegalidades, a xente di, bueno, pero como é posible que o Tribunal de Contas, que o que ten que fiscalizar as contas dos partidos, sí, non detectará nada, non? É o primeiro que chama atención. Pero como é posible? Bueno, pois hai que ver quién está aí. Exactamente. O Tribunal de Contas, non? Bueno, pois aí aparece Manuel Núñez Pérez. Manuel Núñez Pérez forma parte dunha comisión de obras que tiña no Partido Popular. Esta comisión de obras está formada por Manuel Núñez Pérez, o tesoreiro do Partido Popular e algún dirigente da executiva do Partido Popular. Entón, o que facían é analizar as obras que había, pues, a comisión de obras, nas distintas administracións. Bueno, pues temos aquí unha autovía de Valladolid a Palencia con 24 millóns, o AVE de non sei que tal, e ao mesmo tempo tiñan coñecemento das empresas que se presentaban para facer esas obras. E entón o que facían era casar as obras previstas e empresas que se presentaban, e iban casando. Aquí está OHL, este sí, este son das docenas. Eu que decía Correa, o explicou esta mañá. A mí o que me decían é, mira, que nos presentamos en Valladolid e tal, e eu xa facía xestións, dixo Correa, con Bárcenas falaba con os ministerios correspondentes e adjudicaban as obras, e cando recibían a adjudicación de obra, daba os cartos, así de clariño, explicou Correa. Bueno, pues, isto funcionaba así. Bueno, e como é posible que todo este tingle nos descuide? Bueno, pues resulta que este Manuel Núñez, que estaba nesa comisión de obras, o Partido Popular o meteu no Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas está formado tamén por persoas postas, o mismo que os órganos da justicia, postos por os partidos. Pois o metió aí como conselleiro en este Tribunal de Contas. E posteriormente, este nome que fuera diputado xa de 1997 a 2001, estivo aí como conselleiro a proposta do Partido Popular e finalmente acabou de presidente deste tribunal. Este fulano Manuel Núñez Pérez estivo de presidente do Tribunal de Contas de 2007 a 2012. Por suposto que non investigou ni atopou nada ilegal. Xa o puxeron eles para que todo pasase desapercibido. É importante coñecer estas movidas para entender que, dicen, como que é posible que non se trata nada? Non se trata nada porque xa se encargan de poner e se encargan de mover aos xuíces dun sitio a outro. Cando foi o caso de un xuicio moi importante en Valencia, donde estaba implicado os dirigentes do Partido Popular, desplazaron para presidir ese tribunal unha persoa de confianza de Madrid ao Tribunal de Valencia. O sea que fan movidas incluso de personal dentro da justicia para, cando hai un xuicio importante, ás veces pues, non pode controlar todo e se escapa, ¿no? Pero bueno, procuran que todo esté controlado. Bueno, eu penso que con isto un pouco pues, sí, abrimos, queda perfectamente... Sí, sí, explicado moi ben, moi estimulante. Se alguén quere dicir algo... Quería facer unha pregunta, porque me ten intrigado, que xa avanzaches algo. As fontes da información son a prensa e o boletín oficial. Sí, mira, es que o que fago é poñer a pé de página referencias a donde están
non ves A orixe dos financiamento ilegal do PP, pois cando digo que se xuntaban os narcotraficantes e os contrabandistas e se reunían en casa Manolita de Cambados e estaban ali non sei que non sei canto, pois isto aparece publicado en tal en xaneiro de 2011 e así sucesivamente, non? Pois cando falo de outros temas de la corrupción, pois exactamente mismo, pois hai cento e pico de páxinas, non? O sea que documentación que vou guardando, ás veces tiras de unha documentación e vas a outro sitio, non? No tema, por exemplo, dos Borbóns, pois claro, eso es un mundo, non? Entón, vas a un sitio e te aparece outra referencia e vas buscando aquí, a veces tens que confirmar porque a mellor incluso algún se confunde algo e tal, tens que... Tamén estivo, creo que moi blindado o Borbón. Sí, bueno, claro. Houve un pacto como dicindo, no. Non falei nada, pero, o sea, No. na contraportada poño un Quer dicir, pouco... que nos toman por non sei, Na contraportada poño un pouco... por súbditos. Na contraportada dos libros poño un pouco así, unha cosa así, por ser provocativa, para tal. Entón, no libro dos Borbóns, comento dicindo, pues, temos unha monarquía caduca e corrupta. Empezo así, non? E entón, algún xornalista, cando entrego o libro, non? Porque os libros os entrego e tal, digo, e tal, joder, pero encima non lo pensas que podemos decir. Temos unha monarquía caduca e corrupta, xa o sabemos, pero non se pode decir, coño. Así que, o sea, que esa cariñosa me dice, es que non se pode, claro. Todos sabemos que o 23F estaba promovido, non con esa data, pero estaba promovido por Juan Carlos, joder. E hai documentación, tal, pero claro, vamos ahora a decir que cuando estamos dicindo que Juan Carlos foi o que nos salvou o 23F, veste aquí a decir que o 23F estaba programado e das datos de que había un... É o mundo ao revés. Un amigo de Juan Carlos que estivo con la academia e que despois tuvo no CSIR e que a semana anterior ao 23F foi 5 ou 6 veces a Zarzuela. Claro, non iba de casualidade, iba a coordinar un pouco con Juan Carlos como se facía a cosa, al final salió un churro, ¿no? Pero bueno, pero eso está aí. Entón está contado todo e está contado pues a subvención que fixo o Sa de Persia a UCD con unha carta, ¿no? Que enviou Juan Carlos e está recollida en el libro. Entón, pues, a carta esa existe, non se publica porque non interesa, pero é unha carta que envía ao rei Juan Carlos a Sa de Persia dicindo, mira, acaban de celebrar esas eleccións, gañaron estos do CD, pero hai unos aquí que son moi revoltosos, os do PSOE, que din que son marxistas, revolucionarios, e podes ir a peor. Entón, é un partido que non ten medios e necesitamos axudas e tal. E pide claramente 3 millóns ou 20 millóns de euros. Entón, esa carta está aí, está reproducida totalmente. O mismo que recollo pues, un informe do embaixador alemán en España, ¿no? Que ten unha entrevista, despois do 23F, ten unha entrevista con Juan Carlos, en unha recepción e tal, 3 días despois, e o embajador quedou alucinado, ¿no? E entón enviou o informe ao goberno, ¿no? de Alemania. Bueno, pues están os archivos da embaixada do goberno alemán e está o informe ese e existe e sabemos que aquí entón pues, recollo textualmente o que dice ese informe donde o embajador dice que estaba realmente sorprendido porque non mostraba ningún tipo de sensación, non percibía ningún tipo de sensación de rexeitamento por parte de Juan Carlos ao golpe, sino todo o contrario, como que estaba contento, ¿no? Entón, bueno, pues eso conta o embajador, ¿no? Dice que hai moita documentación que está aí, pues todo o tema dos avós e dos pais de Juan Carlos, pues es unha documentación que está aí, ¿no? E recolle aí cosas que están publicadas en otros sitios pues simpáticas, ¿no? Sabes que Alfonso XIII era un entusiasmado das películas pornográficas, ¿no? E entón, claro, non había naquela época películas pornográficas, ¿no? E entón o que fixo foi montar unha empresa. Encargadas? Sí, montou unha empresa para hacer cine porno. Moi propio dos Borbóns, por outra parte. Que non hai, veña. E o tío non tomou ninguna... Si es ahora, pues tomaría unha para despistar, pero non tomou ninguna precaución, e incluso o nome da empresa era Royal Films. Royal Films, ¿no? Un desastre, ¿no? Entón, era o guionista, además, das películas porno. E unha das películas titulaba o Ministro. O Ministro, que cando leí, digo, coño, o Baltar é un antecedente. O Ministro era que recibía a unha señora que vivía tamén a pedir traballo e aproveitaba para proletarse, ¿no?
Bueno, total, que esas películas existen e desapareceron. E entón, sabedes onde apareceron? En un convento de Valencia. En un convento de Valencia. Y están ahora mismo catalogadas por la Generalitat Valenciana, es decir, que supongo que si alguien aficionado al cine o pide, pues Sí, sí. Anda las por aí películas por porno YouTube. da empresa de Fox. Ah, Eu vin Claro. algún fragmento Sí, en YouTube. bueno, entonces quiere decir que a veces entras por un sitio de información Sí, tal sí, y aparece sí, o sí. as películas por tal. Bueno, eu chego á conclusión, que a mellor non foi así, pero eu supoño que cando estaban os fachas a piques de entrar en Madrid, pues levaron moitísimas cosas fora de Madrid, obras de arte, todo o que había por ali, ¿no? E digo eu que levaron ese material ao sitio que tardaron máis en conquistar os fachas, e esa zona de Valencia foi das últimas en caer. Entón supoño que alguén levaría ese material das películas estas porno, as levaría a Valencia e dixeron, coño, pues o mellor sitio para tomarlas, o máis seguro é un convento, e ali apareceron. Bueno, conto isto porque, para que vesades un pouco que o libro estes Borbóns trae moitas cosas así un pouco así tamén deste tipo, porque si non sería un peñazo, ¿no? Fala o tema da abdicación, de como se curte todo isto, o tema de NOS, do Instituto NOS, de Urdangarín, e, bueno, que son temas que están independentes de resolverse, pero, bueno, que se mañan que un quere, pues, oye, teño que informar sobre cal foi o tema de Urdangarín e tal, pues, dedico aí 30 o 40 páxinas ao tema, e que son temas de actualidade. Muy bien. Sí. Bueno, Sí, sobre o silencio mediático, sobre certos temas, alén de presións ou de pagos, é unha dúbida, máis que é posible que exista unha autocensura tendo en conta que unha parte dos fluxos de caixa de moitos medios, por exemplo, un xornal, un calquera, pois, primeiro, ten publicidade institucional e segundo, para xulgados, para institutos ou para escolas, compran un número, bueno, que garantiza unha continuidade, unha pervivencia, e, por tanto, bueno, eso é unha dúbida, que non é necesario ao mellor as presións, senón que xa existe unha autocensura previa de... sí. ¿Quieres intervenir agora? Non podo... Sí, un matiz sobre eso que ven o Pelo publicou esta tarde Diario Público, non sei se o vistes antes de vir, que Feijóo adxudicou directamente a dedo durante a campaña electoral máis de 300.000 euros a 8 medios de comunicación en convenios opacos, tratándose a contraria de contratación pública. Claro, Ese é un dos motivos polos que... claro. É que a economía dos medios é unha economía moi sustiña, non? Non, digo que acaban o mes moi malamente, non? Teñen xornalistas tal e acaban malamente. Entón, meter a un xornal 1 millón ou 2 millóns de euros lle soluciona o tema de balance, non é unha coña, é dicir que se mañana un medio de comunicación, non son os máis grandes, sino os máis pequenos, e mañana, pues, oye, acabouse isto, ou en vez de meter a publicidade aquí ou meter en outro sitio, pues, vale, carallo, non? E isto notase tamén, non só solamente o tema de Feijóo, sino a nivel de empresas. O sea, tipo está a falar de Inditex. El tema prohibido, es decir, que falar es que estamos encantados todos de que exista Inditex, falo dese tema tamén. Hai unha parte de aquí que falo das persoas máis ricas de Galicia, e falo de Inditex, claro. Claro, o que se vende, pues ese é o guión oficial e non se pode sair de aí. Pues estamos todos encantados, eu tamén, claro, de que temos aquí Inditex, coño, por que non? Porque crea traballo e é unha empresa tal e tal, que coño va a estar en contra de eso? Pero claro, a continuación empezan a publicar cosas en plan positivo e que todo mundo dice, joder, estamos aquí encantados, pues que fan a residencia para maiores de Padre Rubino, pues 20 millóns, que fan un convenio con Médicos Sin Frontera, 10 millóns, que como hai moito cancro e non chegan os cartos para tal, pues dan cartos para comprarnos a barato, que os colexios pues non ten ordenadores, pues tal. Entón, todo ese cúmulo de actuacións pues está ben vista, quen coño va a estar en conta de que en un colexio pues te poñan ordenadores, non? Bueno, que pasa? Pues todo eso está espallado e tal, pero claro, nos informan, por exemplo, que o meto aquí porque decías ti antes da información, pues a información a veces chega dos medios máis diversos, eu collo de todo. Entón, un día pasaba por aí por Juana de Vega e había ali uns traballadores de Inditex que estaban na porta, porque estaban reivindicando non sei que, e repartiron folletos, pues collí, e entón, pues meto nos libros. E que decían os traballadores? Pues que o salario medio dos traballadores de Inditex, o salario medio é 900 euros.
non son 2.000 euros, ni 1.500, son 900 euros. E daban tamén o dato de que o 70% da plantilla non traballan 40 horas, que sería un salario tal, sino que traballan 24 horas. Quer decir, que se traballas 24 horas a semana, os salarios están en función de 24 horas. Bueno, pues son datos que se desconocen. Y claro, pues o que se agacha totalmente de onde son os beneficios. Es decir, aquí non hai explotación, non hai lota de clases. Eso es una cosa pasada de los que pensamos de una forma muy atrasada. Ni hay explotación ni loita de clases. Ahora que es boa xestión. E como son bons gestores, pues forras, e gañan muchísimos millóns, ¿no?, de euros. E entonces esa é a teoría. Mire usted, cuando hai beneficio, pues os que non sabemos moito de economía sabemos que porque hai explotación, e non son todos aquí amiguiños, hai uns que son empresarios que se forran e outros pues que están peor. E iso vese no reparto dos beneficios. O ano pasado dixestes, o no libro, tivo un beneficio de 2.750 millóns de euros. Reparto desos 2.750 millóns para 120.000 traballadores o 1,2%. Isto está publicado. O 1,2%. E outro 98,8%, eso para Amancio e para os 400 dirigentes. É un escándalo. O sea, que, mire usted, es que esto non se pode partir así. Claro, no, a Pablo Isla parece que dieron as sancións de 3 millóns, porque va, cosa ben. A outro 2 millóns, outro tal. E que pasa? Pois que os traballadores que lles dan bonus de, como se llama, ¿no?, de 300 euros, pues como estamos en presión de nada, pues no puedes decir, coño, que estás en contra que den 300 euros a los trabajadores. Estamos diciendo, joder, pues qué bien, ¿no? Si nos dan 300 euros, pues encantados. Pero claro, hay que explicar que, mire usted, es que eso es o 1,2% dos beneficios y otro 98,8% tal. Y hay que explicar as SICAP que teñen, que cotizan un 1%. Por suposto. Por lo tanto, conclusión, que necesitamos un centro para mayores como Padre Rubino, sí, y material para loitar contra o cancro e ordenadores, pero quero que eso faga o Estado, joder. E como se consigue os cartos? Hai que subir os impostos, joder. Claro, a veces ten que pagar máis, en vez de 1% hai que subir os impostos e despois faremos as residencias. Eu non quero que Amancio Ortega nos faga residencias para mayores, quero que eso faga o Estado cos impostos que ten que pagar. Bueno, pues este razonamento que é elemental e que ten toda a lógica, dille ti a un xornalista que un día faga unha crónica falando desto. Hai tamén unha blindaxe, hai unha blindaxe. Entende, pero como coño vamos a sacar isto? Se a nos meten tanto de publicidade, tal, outro, claro, eso non. Aparte esas doacións son unha miseria, porque ti divides o importe da doación, o Padre Rubinos, o que den para o cancro, etc., entre os beneficios anuais que ten, é que é unha milésima, ou menos, non fixen a conta, pero bueno. Non sei se leiches hai 2 ou 3 domingos a columna esa que escribe, a página que escribe en País dos domingos, no suplemento do País Manolo Rivas, non leis? Bueno, pues hai 3 semanas dedicado unha columna sobre Amancio Ortega, como sempre, moi ben escrita, de maravilla, moi literaria e tal, pero sempre mete a puya, non? Claro, e despois metí ali, dice, claro, Amancio Ortega, non sei, que lle sobra, está fora tal, falaba do regaliño que lle fixo ao xerno, o anterior, no que está ahora, o que está cabalo, así. o cabalo. Lle fixo un regalo, poña incluso Manolo nome do cabalo, lle fixo un regaliño dun cabalo 12 millóns de euros. Sí, sí. 12 millóns de euros o regaliño. 2 millóns de euros máis do que dá a Médicos Sin Frontera. Es decir, que había para 12 millóns de euros. Entende? E despois chegaba a conclusión con os Rivas, dice, bueno, pues claro, estos beneficios, a mellor están estos beneficios que as costureiras, decía, están explotadas. Como dicindo, es que miren ustedes que ten miles e miles de personas traballando por aí de mala maneira e eso que permite, pero claro, este razonamento, pues, non se pode facer. Entón, enlazando un pouco de días ti, está todo perfectamente controlado e os medios de comunicación saben que eses ingresos de 500.000 euros por unha campaña de medio ambiente que aparece disimulada, publico reportaxe, Galicia se preocupa polo medio ambiente, non sei cuánto, vamos moi ben, pescamos moito, non sei cuánto, campañas estas así, que son propaganda, son doacións, pues son eso, medios. supón que te meten tantos miles de euros de publicidade de sanidade, educación, non sei que, e te soben o presupuesto. E si, mañana asunta, ve que tal medio está incordiando, pois as encargadas de decir, mira, o de sanidade e non sei que, hai que meter aquí e aquí, pero en outro sitio non. Eu recordo Luis Álvarez Pousa, publicou en Tempos Novos, quedoume grabada esa información, unha reportaxe sobre
subsidios directos, axudas directas da Xunta de Galicia aos medios de comunicación deste país, ordenados por volume. Dicir, non estou falando que tamén da publicidade institucional, do que decías ti. Sí, sí. Estou dicindo de que a Xunta reparte, sementa e rega. E claro, eu conecto isto con outra cousa que últimamente lín por aí, non? Que decía non sei quen. Nas eleccións galegas, por exemplo, conta máis o discurso e a acción do Faro de Vigo, del Correo Gallego, estou dicindo así, del Progreso de Lugo, de La Voz de Galicia ou do Diario de Pontevedra, conta máis, creo, que as redes sociais, que os xornais electrónicos. Sí, É dicir, porque a xente maior porque- non ve o Twitter. E había ahora estou recordando máis diso que lín, un especialista en comunicación e tal, que decía, aínda que a prensa escrita está retrocedendo e está perdendo prestixio, pero el decía, este analista, que había un efecto, digamos, como unha dinámica que mantiña máis do que era previsible a moitos destes medios. Hai por exemplo, eu, polo que coñezo Lugo, el Progreso en Lugo é unha institución. Eu teño un amigo, Moncho Raimunde, non sei se o coñeces, que vive no Valadouro. Na súa casa levan 150 anos suscritos al Progreso. Entón, por moito que el Progreso tal, o sea, quen... E aquí a Voz de Galicia, pois, a pesar de todo, pois en moitos sitios hai xente que si non a... E o les no bar. A censura é cando, por así decirlo, pues a instancias superiores deciden, pues esto non se publica, vale, a dirección. Pero despois hai a autocensura propia dos traballadores que se saben o que non se pode. É dicir, se eu con este libro donde, joder, unha amiga ou un amigo que está nos medios de comunicación, pues mira, es que non podo fazer nada, non podo publicar nada. Teño que comprenderlo. O sea, hai unha censura. Eu o que o sea, dixen... non va a arriesgarse a levar a Manolo Monge a unha entrevista que xa sabe o que voy a decir. Que voy a decir? Pues esto que acabo de explicar aquí. Bueno, pues non se pode decir esto. Non se pode decir porque non se pode decir, claro. Eso sería dar difusión a un balance de Feijóo que non se pode facer. O balance é o balance oficial. E non se pode facer é difundir ese balance oficial. E como sabemos que este home va a decir o que dice no libro, pues non se pode evitarle. E non me evitan. O sea, digo, 16 medios na Coruña. Nin venderás no Corte Inglés, claro. No, claro, no, esos sitios hasta... Bueno, hai casos, cosas graciosísimas. O primeiro libro de Paco Vázquez, da Coruña de Paco Vázquez, falando así a nivel erótico con Jaime Meilán Gil, o irmán de José Luis Meilán Gil. Bueno, Jaime fuera concelleiro de UCD aquí, bueno, unha persona así aberta e tal, bueno, tiña boa relación con él. E coincidí con él na inauguración da rúa Luis Pita, ali na Pasase, non? Eso inauguraba a rúa e tal, e coincidí un pouco con esta presentación do libro da Coruña de Paco Vázquez. E díxome Jaime Meilán Gil, oye, sabes o que me parece? Fui ali a Arenas, tal, a pedir o teu libro, e dixeronme que non vendía o libro. Claro. Puselle esa par e digo, pero joder, pero que es esto? Pero que librería, pero esto que es? Sí, La librería está para vender libros, no para secuestrar os libros e tal. Entón, que pasa? É terrible, é mundo ao O sea revés. que, incluso as propias librerías, no todas, vamos, pero digo, que xa saben perfectamente isto non se pode. É moi difícil ver un libro destos en escaparate, É dicir, está aí na trastenda, pois acaso algún vai ali, pois o ve tal, pero ali no escaparate, Claro. eso xa pode pasar calquer país, mira, este da librería tal, mira, por ali, o perverso, bueno, estaba da propaganda. Eu, agora que falas do Corte Inglés, Da. lembro aquela biografía non autorizada de Paco Vázquez, comentárase, polo menos forma parte da lenda, Sí. de que houbera presións para que, por exemplo, el Corte Inglés Joder, claro. non presentase o libro. Eso pasou Non o vende. co teniente este Segura que os expulsaron do exército, Sí. tampouco venden os seus libros. Claro. Sí, no, está todo... Claro. Ecosistema é o sistema, Bueno, non? o tema do Corte Inglés, o recaía no primeiro libro este de Coruña de Paco Vázquez, sabedes todo o tema do Corte Inglés, como lle permitiron facer dúas plantas a maiores, os subterráneos tiñen que ser para actividades complementarias, non para actividade comercial,
máquinas o aparcamento e tal, e se que aproveitaron tamén. Sí, claro. Bueno, unha irregularidade total que foi o que provocou que 3 concelleiros, segundo Pardocio Raga, Pedro Arias e Enrique Carrera, ¿no? Enrique, outro concelleiro do PSOE, negaronse a aprobar eso e tuvieron un follón de carallo, foron expulsados do PSOE pola licencia concedida a Corte Inglés, totalmente irregular, que se saltaba totalmente a ordenación urbanística. Bueno, pues, que decir que o Corte Inglés sabe que aí ten miles de metros cuadrados a maiores por unha operación. Como van a vender despois un libro que conte esas cosas? Esas operacións urbanísticas. E que va todo relacionado. Bueno, como vedes? Está clarísimo. Non, só unha pregunta. Páxina web ou maneira de contactar por medios por internet? No, o que hai é, o libro está, eu non teño así forma de propia difusión, o que está o libro na página web de Laiovento, que se carga un pouco de tal, incluso parece que abrir últimamente a posibilidade de descargarlo, me parece que hai un precio especial, ¿no?, para descarga digital, e entón, pues, a mellor alguén que en vez de terlo así, en papel o quere ter, me parece que hai unha tenda ali para mercar o libro digital, ¿no? Pode repetir? Como é a página web? Creo que laiovento.com. Laiovento.com. El nombre lo tienes aquí ahora. Sí. Sí. É o nome da editorial. Pues yo .com y ya está. Toma, Sí. que es que no, toma. No, Hasta el Laiovento. Es unha editorial que... Bueno, pois eu para acabar querería decir dúas cousas. Unha, que si é un escritor, que si é un investigador a pesar de todo, e que benditos estes panfletos. Quen lle diría a Bob Dylan que ia ser el premio Nobel de Literatura? Ai, sí. O sea que ándate con ollo, calquer día recibes un premio, que tal? E outra cousa, isto é por meterme un pouco con el. Cando dixo, no, as novelas, as poesías, as paisaxes. E entón aí deime algo por aludido. E, bueno, todo, pero é certo, non? Todo... Tamén é difícil publicar. Sí, puf, é difícil. Novelas, pues sí, todo Todo é difícil. Non sei se será o mesmo sistema maior que tamén sí. Dice, mira, a ver se podes facer... Salvo 4 ou 5 privilexiados, non? Este país, pues... Pero a podes cousa facerte está... cargo de algún libro, porque es que... Eu vivín, bueno, non quero liarvos máis, non, pero eu vivín, por exemplo, con Ricardo Carballo Calero, que para todos nós era, pois non sei, unha persoa. Eu reivindiquei en Ferrol cando fomos os demás de todas a facer un acto, porque naceu en Ferrol, etc., non? Carballo Calero, que foi, pois, unha persoa que estivo no Estatuto de Autonomía, da primeira promoción da República de licenciados en Dereito, o primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega, o máis grande historiador e gramático da lingua galega da súa época. Bueno, pois publicou unha novela impresionante titulada Scorpio pouco antes de morrer. Comentoume a min, quedoume grabado como ensinanza. E deronlle o premio da crítica. Era unha novela escrita en galego reintegrado e era unha novela, por decirlo así, incómoda, non? E dixome, Rabuñal, sabes que ninguén me comunicou oficialmente a concesión deste premio? Digo, pero isto é unha locura. Ademais de que probablemente el tamén tería problemas para publicar. Nese caso tamén polo tema da normativa que había, non? Entón, bueno, pois... A liberdade teremos que conquistala entre todos e a chega que nos fai Manolo é moi estimulante. Fixen aí unha maldade no libro este de Fraga. As maldades son... Acórdome agora, porque presentaron outro día unha proposta para quitar un puesto de Fraga do Senado. Sí, que o vin. Que está ali no Senado, non? Que xa armaron os... Bueno, hai un follón de carallo. Pero como? Un follón de carallo con tema de... Bueno, pues neste folleto o camarada Faga e o historiador braquista aparece aquí con Fraga, hai moitísimas fotos e aparece aquí tamén Fraga o 18 de 68 levantando o brazo como Dios manda, é dicir que
non se privaba tampouco de aparecer co brazo en alto e tal, bueno, Fraga, co brazo en alto, fascista e tal, bueno, pois resulta que ahora mismo sabedes que estamos, digo, xa para completar un pouco o tema de Fraga, sabedes que temos a Cámara da Fraga como fillo adoptivo, De acordo. de fillo adoptivo, sí. Quitamos os títulos de fillo adoptivo a todos os bichos de Franco, pero cando chegou o tema de Fraga, pues, tanto o como o Partido Popular cagáronse por os pantalóns. E entón, sí, que todos os bichos de Franco se ve quitando, pero había bichos de Franco, tal. O título está concedido en 1968, un mes despois desta foto. É dicir, que Fraga exercía de fascista no 68. Entón, polos méritos contraídos como ministro de Franco, que firmaba penas de morte, pechaba periódicos, etc., por todos os méritos de o título. Non é un título relacionado con, mire usted, es que pusemos este título porque es que como foi presidente da Xunta, no, este foi un título concedido por os servicios da dictadura. Entón, non se pode admitir estas distincións por os servicios da dictadura. Xa puxemos aquí, Manuel Fraga, como ministro de dictadura franquista, non merece ningún tipo de reconocimiento social. Bueno, pois é unha das cousas que temos ainda pendentes. Bueno, hai moitas máis, non? Outro día sabes que pedí vez para o escano cidadán e estivo aí no pleno de setembro, non? Alguna xente que protesta, e dice que se o escano cidadán tal, eu estou encantado. Fui xa 2 veces e iré máis, se me deixan, non? Claro, Entón, para eso está. Era un pouco para lembrar o tema da simbología franquista que queda por retirar, non? Fíxose moitísimo en isto ano e medio, porque quedaban moitísimas rúas, división azul, tal, pero hai que pouco continuar, non? E entón fixe ali unha intervención no pleno, que quedaban ainda 36 símbolos franquistas, non 4, 36. Pero quedan rúas, símbolos, simplemente. Quedan rúas tamén, sí, Rúas tamén. sí, rúas tamén. E entón, quedan 36 símbolos franquistas e hai que quitarlos, claro. E entón, eu penso que desde a Comisión pola Memoria Histórica A ver, chega, temos. sí, 36 símbolos franquistas, claro, porque es que Calvo Sotelo, por exemplo, acumula 6. Ten a avenida de Calvo Sotelo, O é colexio. fillo adoptivo, é fillo predilecto, o Peirao Calvo Sotelo e o colexio Calvo Sotelo, 5 ou 6, bueno. Que vai ser E residencia outro, non sabe que eran 6, e ten un retrato colgado no Palacio Municipal, Calvo Sotelo. Bueno, entón, que pasa? Insistir nos temas, que son isto moi sadisante, moi tribudo, hai que ter paciencia, e os tempos un pouco ás veces van dando a razón, non? Cando eu presente esta proposta, retirar Calvo Sotelo, estas distincións, hai xa casi 10 anos, que hubo unha comisión no Concello, de expertos que chamaban, eu estaba ali, e entón estábamos 6, estaba Portero Molina, e outros, Alfeirán, sí, e outra xente, non. Entón, aprobamos por unanimidade a retirar 52 símbolos franquistas, entre eles 22 rúas. E eu aprobei, claro, eso, por unanimidade de todos, que dixe, mira, aparte desto, quedan outras cosas que hai que incorporar, que penso que hai que retirar tamén, e que están relacionados un pouco con a memoria histórica, e entre elas estaba retirar as institucións a Calvo Sotelo. Quedeime solo. Entón, había 6, e eu mantivo eso, e foi como voto particular. Bueno, pois ese voto particular de retirar Calvo Sotelo, penso que ten moitas posibilidades, porque a Diputación de Pontevedra, por unanimidade, o particular tamén, a Marea, o PSOE e o Bloque, acabo de retirar a Diputación de Pontevedra as distincións honoríficas a Calvo Sotelo. Hai 2 meses. Digo, pois, estupendamente, mira por onde. Aquí en Coruña temos aínda Calvo Sotelo, con 6 distincións, pero non va a haber ningún problema, porque xa se retirou por unanimidade en Pontevedra. Por tanto, ás veces unhas cousas pues, van relacionadas con outras, ¿no? E o de Fraga, pues, eu penso que va a ser un tema aí polémico, ¿no? Moito, porque está no sistema. No, claro, es que está blindado. O tema de Fraga pero canto avanzamos? Vamos avanzando. E o tema da transición. Es decir, aí hai un pacto. Recordas hai uns anos que isto era? Hai un pacto para todo o que hai del 75 para atrás, os quinos do franquismo non se pode tocar. E ese pacto é un pacto non escrito, pero que está aí. Por tanto, introducir ahora o tema de Fraga, el ministro de Franco e tal, pues vai a línea de flotación de unha transición modélica. Entón, que pasa? Pues non foi modélica? Pues non foi modélica. E iso di a ONU.
Eu últimamente estou utilizando moito a ONU, ¿no? E a Papa Francisco. Sí, a ONU e a Papa Francisco. Incluso collo textos do Papa Francisco e os meto nos libros, ¿no? Porque descoloca moito a xente. Bueno, pues a ONU está cansa xa de mandar comisións a España sobre os dereitos humanos. Hai 2 anos e o ano pasado 4 comisións donde li expresamente que a interpretación que se fai da lei de amnistía non se pode permitir porque va contra o dereito internacional. Eso é decir que está prescrito e que non, mire usted, os crímenes contra a humanidade que o que hubo aquí non prescriben, pero por lei internacional e por la jurisdicción universal. Bueno, pues eso de eso non se pode falar. E por eso outro día a Fiscal Xeral do Estado enviou unha circular a todas as instancias judiciais, a todos os juzgados, dicindo que non se admita ninguna denuncia de crímenes contra o cometido por franquismo, é dicir, o tema da querela argentina, porque eso afecta directamente a transición. O dice claramente. É dicir, que non se pode aceptar ninguna denuncia de É crímenes dicir, contra o sistema. Eso va directamente. Bueno, pues o tema de Fraga va en esa línea tamén. E por eso va a vir ahora en o mes de outubro a Suiza esta María Cervini, que está con querela argentina, e está movendo a cosa, porque se negan a extraditar a Martín Villa e a outros ministros de Franco, e a justicia argentina sigue dicindo que por justicia universal, o mismo que aplaudíamos todos aquí hasta cas orellas, cando Garzón levaba os criminais de Chile e de Argentina, os levaba ao suicio, aplaudía todo Dios, moi bien Garzón, leña aí aos de Argentina e aos de Chile, pero cando Garzón dixo, oiga, es que aquí tamén hubo crímenes e habrá que escolar, diciendo, no, aquí no, para casa, Sí. claro, Sí. a mandar para casa. Bueno, pues eso é... Bueno, pois... Bueno, deixámoslo aquí. Pois moitas grazas por... pues nada, hasta outra. Moi ben.